Ola a todos e todas, eu chamome Pablo Rodríguez Abelleira e hoxe vou falar do libro 22 segundos, que me recomendou a miña profesora de galego, Gracia. O libro trata das vivencias dunha rapaza que se enfrenta ante os prexuízos dunha sociedade onde se non encaixas nos patróns que esta marca considerante raro. Usou un vídeo á rede onde comenta as súas propias experiencias e como logrou superalas. O libro comeza explicando un pouquiño como foi a súa nenez, de que non lle gustaban as trenzas, os vestidos, as faldas, pero como estudiaba nun colexio de monxes, ao fin e ao cabo tiña que aguantar e conformarse. Ela comenta que os seus personaxes máis importantes ao principio son o seu avó e a súa nai, e máis tarde será Ana, que será a protagonista dos primeiros sentimentos que a protagonista sente por alguén amorosamente. Na segunda parte, cando xa un poquinho máis maior, ao final termina decidindo facer terapia, facer superacións para poderse parecer canto posible a un hombre. Na miña opinión, este é un libro que debería ser obligatorio, xa que é un libro que inculca bons valores, como son, por exemplo, o respeto e a liberdade, e fai reflexionar sobre que non debemos ter prexuízos sobre a xente que se sae dos patróns marcados pola sociedade, xa que siguen sendo xente igual e hai que respetalos.